A edición número 63 da Feira do Viño do Ribeiro vaise celebrar do 1 ao 3 de maio en Ribadavia, cun programa que combina tradición, promoción vitivinícola e novas propostas culturais. Este ano, o pregoeiro será Xosé Carlos Sierra, e entre as principais novidades desta edición, a primeira feira de artesanía que se vai desenvolver na Praza Maior, pero non é a única. Este ano, como a novidade tamén, ademais desa feira de artesanía, queremos destacar o compromiso social que está adquirindo a Feira do Viño do Ribeiro. E nese sentido, pois este ano, nesta edición do ano 2026, a Feira do Viño mellorará a súa accesibilidade e faremos unha feira accesible a persoas xordas. A feira contará coa participación de 29 adegas e colleiteiros. A cata popular volverá a ser un dos seus grandes atractivos. O da cata popular, sí que é cata popular, que é para todos. É moi importante que a xente acuda a esa cata porque, de alguna forma, temos que premiar os viños. Entón, cantas máis xente vaya a catar os viños que van estar na cata popular, algún deles, ou bastantes deles, que foron os premiados nestes últimos, vaga a redundancia, premios internacionales e nacionales que nos deron, pois así a xente poderá disfrutar de todo aquilo que se fai no Ribeiro durante os últimos casi 100 anos que vamos a cumplir.